Barriga Verde viña sempre, como era tradicional en todo tipo de barracas, nas festas do Corpus, lóxicamente. E púñase na parte posterior da Alameda, que é a Alameda de toda a vida, dando as escadas que baixan hoxe a unha rúa moi ben pavimentada, daquela non, que remataba no que chamábamos as barroncas, a barronca, ou seja, os barrancos por onde nos tirábamos coas calzas e tal, desfacíamos, etc. Bueno, aquela parte da Alameda tiña a virtude ou o vicio, segundo a época, de recoller todas as disidencias de xeito moi diferente. E cando digo todas son que eran moitas máis das que poden parecer. O que sucede é que, claro, naturalmente remataron a guerra que ninguén quería nin recordar, nin ver repetida, aturábase todo. Quero decir, ali estaban a barraca do Barriga Verde, a barraca do Clemente, que vendía libros vellos, que era un membro agachado do Partido Comunista, que se ten dito por aí, etc. Logo, disidentes sexuais, homosexuais, normalmente masculinos, algúns moi famosos, e outra xente de mal ou de ben vivir. A barraca do Barriga Verde, que estaba perto dos coches que chocan, dos coches eléctricos tamén, era unha barraca pequena, de madeira, cobrábase unha peseta por entrar, asistíamos a función, coas cadeiras tamén de madeira, improvisadas, e cando o Barriga Verde morría no escenario, o que estaba detrás, manexando o boneco, decía: morreu o Barriga Verde, acabouse a peseta. A peseta pagarámoslo antes, e marchábamos en a peseta, pero dispostos a voltar sempre que tivésemos ocasión. Penso que o Barriga Verde, quen o mataba era precisamente algún representante máis ou menos claro da autoridade, ou un axente, ou non teño a certeza, non estou seguro, pero penso que había ser así. Daban unha estaca, naturalmente, lle daban na cabeza, tal, e o Barriga Verde quedaba postrado. O Barriga Verde era un personaxe bo, indiscutiblemente, bon, sen dúbida. O que non teño absolutamente claro, como se decía antes, é se ao final aparecía o demo propiamente dito, como aparece noutros guiñols, ou se era un municipal. Eu penso que era un municipal. Desde logo había sempre unha rapaza, tamén polo medio, que lle gustaba, o Barriga Verde gustaba a rapaza gustaba o Barriga Verde, máis ou menos, e interviña un terceiro personaxe, que era o que se opuña a ese tipo de relacións, e finalmente viña a castigar o Barriga Verde. Iso que eu, a idea que teño aproximada, se cadra estou trabucándome, pero máis ou menos era algo así. A cuestión era sempre andar a paus, iso desde logo. Tiña un punto transgresor indiscutiblemente, eso me parece que o din entender antes. Ahora, un punto, pero un punto agachado, por suposto, ¿no?
reviravoltas. Por exemplo, volvemos ao tema, o axente da autoridade non deixaba de ser un axente da autoridade, fose un municipal, non era un gris, pero era un municipal. Era un home cunha gorra de prato. O teatro argentino, por exemplo, que era teatro de danzarinas e tal, que íamos un pouco a ver, ou a pensar que víamos algo. Sí. Non sei, é posible que houvese algunha máis, pero as máis famosas que recordo, bueno, o circo, claro, o circo Feixóo, pero iso ocupaba moito máis lugar, pero a todo lle daba marco e local a Alameda. A Alameda era o centro do noso mundo. E penso coas cafeterías non moi diferentes ás actuais, que ocupaban o mesmo lugar. E bueno, e detrás a Praza de Abastos era un mundo de poucos metros cuadrados, pero dunha forza inmensa, o mesmo que os xardíns de Concepción Arenal, claro está.